Bos días, estamos aquí co noso profesor Alfredo Llano, que foi ademais exalcalde do noso pobo. A que te dedicas, de que eres profesor? Bueno, aquí dou nos ciclos formativos, dou a electrónica e tamén dou no ciclo básico de mecanizado. Pero, bueno, a miña, sempre que entreno no ensino, sempre foi para dar formación profesional. Bueno, ti foches alcalde dun pobo pesqueiro, supoño que saberás moito sobre os océanos e o que conleva o seu cuidado na nosa vida. Bueno, este ano tuve a oportunidade de ir a Ferrol, además fun con alumnos tamén de aquí do Instituto, pero fomos a un concurso internacional que os proxectos dese concurso internacional era única e exclusivamente para ver como e observar e ter proxectos de futuro para os océanos. Os océanos é algo que preocupa moitísimo porque, en certo modo, os océanos venen a ser ahora un sumidoiro de todo quanto se produce, quanto se desperdicia, e ao mesmo tempo hai que ter cuidado co clima, co cambio climático, porque está desfacendo o que era o soporte grandísimo dos xeos, dos polares. Entón tamén se está traducindo en agua dulce e iso realmente está condicionando muitísimo o que é a vida nos océanos e iso repercute porque é unha enorme despensa e unha enorme fórmula. O mar intervén en todo o que é o proceso da vida, iso seguro. Así que é preocupante. Cal crees que é o maior problema que afecta a vida submarina? A vida mariña está afectada por unha cuestión transversal. Por un lado está a contaminación mayúscula que todos os países de alguma maneira colaboran en eso. Despois está o cambio climático coa alza de temperaturas. As altas temperaturas están producindo pois unha serie de cambios radicais en cuestións tamén incluso de fotosíntese que vai levar está levando a desequilibrar os ecosistemas mariños que existiron sempre. Bueno, pois eu penso que o máis inmediato sería, por un lado, tratar de evitar que o cambio climático, as altas temperaturas, afecten desta maneira, porque está producindo que o fondo mariño se volva ácido en moitos aspectos, por moitas razóns. E se volve ácido, é moi difícil volver a recuperarlo. Ten que pasar moitos anos, pero moitos, para recuperar tal como estaba antes de ser ácido. Bueno, pois eu penso que debe ser unha cuestión, ademais de equilibrada, consensuada, que todos os países teñan por esta, con esa preocupación e motivación para que de alguma maneira se frene a aceleración que está producindo os efectos do cambio climático e a cantidade enorme de desperdicio que está botando a mar. Ti que estás no noso instituto como profesor, supoño que estarás ao tanto de que cada ano se organiza unha actividade para que os alumnos vayamos limpar as praias. Que opinas que os institutos, os centros educativos promovan esa actividade? Bueno, esta é unha cuestión que realmente debe de nacer na educación. O cuidado do mar, igual que o cuidado da terra, todo o que seña cuidado de saber equilibrar a nosa actividade cos ecosistemas totais do mundo debe ser algo que realmente se debe de aprender o antes posible. O sea que o ensino, este instituto que ten, desde logo, eu penso que moita preocupación en moitos aspectos para o medio ambiente, é unha maneira de motivar e formar a xente para que repercuta poida ter de alguma maneira solucións ou intentar ter solucións para que isto non se volva de alguma maneira irreversible e preocupante. Cal crees que é o impacto do mar na economía bulenense? Con respecto ao pasado, como cales foron a causa de que ese impacto fose a menos? Bueno, o impacto do mar en Burela foi, eu penso que foi o motivo polo cual houve crecemento neste pobo de Burela, non? Houve a especie mariña que máis cartos deu no seu momento, máis economía, máis actividade, foi a pesca do bonito. O bonito agora, bueno, pues de alguma maneira, merma muitísimo a cantidad de barcos, hai moi poucos ou casi ningún, que vai do Berense a pescar o bonito. Eu penso que a repercusión económica, social e cultural que hai neste pobo deriva prácticamente toda da vida do mar. Despois xa hai outras cosas, como a actividade industrial, a actividade turística, a actividade comercial, pero realmente o ecosistema, o epicentro de todo este pobo, penso que está vinculado á economía derivada do mar, a economía, a cultura e todo o que ven de aí. E agora, claro, eu penso que hai preocupación porque hai moitas especies que o ven mermar a súa cantidade
e outras están pasando pois, con dificultades. Penso que hai que procurar que non se rompan os equilibrios, que as pescas sean decididas, pero sempre mantendo na mente que hai que equilibrar, que non hai que romper o equilibrio dos ecosistemas mariños, e, por tanto, buscar a forma de pescar sen repercutir nunha cuestión que pode ser, pois, ao final, un problema gordísimo tanto para os ecosistemas como para a alimentación global. Pensas que os medios de comunicación tratan adecuadamente e con frecuencia os problemas dos océanos? Non tratan para nada ben o noso. Non hai alguna cuestión de programas de televisión, alguna documental que son buenísimas, que ten visto alguna, que realmente explican perfectamente como é a vida marina e como se pode, bueno, é unha forma vistosa e cultural de ver como funciona o mar. Pero os medios en si mesmo non hai un interés clave e realmente decidido, non somente polo mar, sino pola contaminación e por todo aquilo que repercute na vida normal da xente. Non se está levando a cabo, falabas tú antes na educación, pois programas educativos que tiveron un horario que fosen atractivos para a xuventude, non se ve claramente que haxa eso, non? Hai máis ben ganas os programas de propagar con consumismo, de propagar veña tú dalle caña á vida porque hai que facer de todo, consumir o máximo posible. Eso sí que os programas da televisión e da radio están máis preocupados por eso que non por emitir cousas que realmente tuvesen algún fundamento e alguna fórmula boa para que se poderá revertir ou equilibrar todo o que está pasando. Un dos maiores desastres na costa galega foi o Prestige. Nese momento moita xente uniu forzas para intentar solventalo. Pensas que se volve a ocorrer un desastre como aquel, haberá tanta xente que se preste a axudar? Eu penso que a cuestión solidaria aparece cando se necesita. Galicia é un pobo moi solidario, ten habido moitas circunstancias que realmente levaron a desastres medioambientais e de outro tipo, incendios forestais, bueno, sempre apareceu a xente pois, con intención clara de colaborar e de facer grupo para evitar males maiores. Daquela fora unha repercusión que ademais eu vivine, foi unha manifestación, se estuve tamén nas praias de alguma maneira, porque había que colaborar, aquel era un desastre, ver aquilo tal como quedou, os primeiros días, cando apareceu o petróleo e todo isto nas costas galegas, eso era, bueno, íbasenos aos pés, porque aquel cacho desastre, tal como tiñamos nosotros as costas, as praias, o litoral, todo, ese mesmo, a cantidad de vida que había, os mariscos, bueno, todo que había, ver que se iban bueno, incluso as aves que foron mortas moitísimas especies, aquilo era moi preocupante e apareceu inmediatamente, penso que debe ser así, inmediatamente a solidaridade como unha fórmula para tratar de contrarrestar o que estaba pasando. Para rematar, por que crees que é importante conservar os océanos e os mares e a vida neles? En todo. Si por alguna razón desaparece o equilibrio no mar, desaparece a vida na Terra, porque o equilibrio do mar non é solamente a vida que vive nel, que é infinita, senón é a calma, o control da temperatura. Existen moitas cuestións que están no mar, que o mar é un equilibrador. Claro, o mar é como fundamento para a vida no mar, pero ahora mismo sigue sendo fundamental para conservarla. O sea que debemos estar todos preocupados, todos con interés, desde logo buscar fórmulas e saber e adaptar e despois traballar solidariamente, como dicíamos antes, para procurar que isto non se desequilibre, senón que siga funcionando por séculos e séculos. Moitas grazas por atendernos. Bueno, grazas.